Ser galego significa estar orgulloso da nosa historia e tamén das nosas xentes. Ser galego é expresarse dun xeito determinado e tamén é unha forma de vivir. As nosas festas, a nosa música, as tradicións forman parte desa forma de ser. A iniciativa 1000 festas máis para a lingua galega, presentada na Cidade da Cultura de Galicia, pretende galeguizar as festas populares, facelas máis nosas. O acto iniciouse coa proxección do documental promocional que procura motivar as comisións de festas, as orquestras e os axentes artísticos no uso da lingua galega nas programacións festeiras. Fixeron de mestres de cerimonia os presentadores da Televisión de Galicia Yolanda Vázquez e Xosé Manuel Piñeiro. A convocatoria é ben linda, 1000 festas máis para a lingua galega. E eu escribía na región onte e dicía que seguramente Pepe, cando pensou en min para exercer de mestre de cerimonias, pois igual pensou que efectivamente levo moitos anos non somente na televisión, senón bastante antes da aparición en televisión no ano 92, pois cantando, presentando e subido en escenarios e sempre facendo en galego. Debutei nunha noite de fin de ano, recordo, do ano 75, e a primeira canción, a nosa sintonía era a Alborada de Veiga, e a primeira canción cantada aí ou en calquer outro lugar era Miña Terra Galega. E claro, hasta que eu cheguei, pois cantaban a versión dos Tamara, que era en castelán, Mi Tierra Gallega, que era como se cantaba. E eu dixen, non pode ser, esta canción cheira galego, pero vamos, hai que facerlle unha versión rapidamente. Entón, estrei esa mesma noite a versión que eu fixen de Miña Terra Galega, que se ninguén di o contrario, voume atribuir o mérito de ser a primeira persoa que a gravou en galego nos estudios da Radio Galega no ano 76. Falar desta iniciativa estupenda da Secretaría Xeral de Política Lingüística e da Asociación de Funcionarios pola Normalización Lingüística e falar dos Tamara, estando ti aquí, sería un pecado que eu levase todo o protagonismo, porque cantas veces cantaches Miña Terra Galega e cancións dos Tamara, Yolanda? E a Santiago Boi, non? A Santiago Boi. Eu coido que foi a primeira que se gravou que tiña un cachiño en galego, porque quen a usaba naqueles anos meter algo máis que unha parte pequena, unha estrofa pequena da canción. Falabas do cachiño, rematamos enseguida, pero falabas do cachiño, ese cachiño do Santiago Boi, dos Tamara, o importante que é ter un cachiño en galego. Eu lembro unha anécdota que me contaba Juan Pardo un día, ca charanga. A charanga é unha canción cantada en castelán con un trociño en galego, non? Entón, recordas cando se separaron Juan e Júnior, a casa de discos apostaba por Júnior, que era o guapo, non sei que, non sei cuánto. Entón, Juan, de repente, ocurreselle gravar unha canción que cheiraba galego por todos os sitios. Despois grabou unha versión íntegramente en galego e foi un superéxito en toda España, é dicir, que chegou pois a cadar os primeiros postos de ventas. O sea, o importante que a veces é dar o primeiro paso, como deron moitas orquestas, moitas comisións de festas que empezaron a poñer, en vez de poñer aquelo de e habrá pulpo e carne al caldeiro, xa puñan haberá polvo, carne ao caldeiro e fogo fixo e voador, que sempre se puña aquelo de tal. Xoaquín Monteagudo Romero, presidente da Asociación de Funcionarios para a Normalización Lingüística de Galicia, iniciou a rolda de intervencións explicando o alcance desta nova edición das 1000 festas máis para a lingua galega, contextualizando o traballo desenvolvido pola asociación desde hai moitos anos e remarcando o sentido de defender a lingua propia en diferentes espazos de uso. Vou intentar contextualizar este acto e esta campaña de 1000 festas máis para a lingua galega. E contextualizalo significa, volver sobre ideas que máis ou menos os que estamos aquí temos todos xa máis ou menos na cabeza, pero que de cando en vez é bo recordar. Nos pensamos, na Asociación de Funcionarios para a Normalización Lingüística de Galicia, e por iso porfiamos na defensa e na promoción da lingua galega, pensamos que a lingua é o elemento fundamental da cultura do noso país. Creemos que a lingua é o elemento vertebrador da identidade colectiva do noso pobo. Incluso desde o punto de vista xurídico e político entendemos que a lingua é
o símbolo cultural que nos define como pobo diante de todo o mundo, diante do resto do mundo. A outra idea é que por que promovemos e fomentamos a lingua galega? É unha lingua minoritaria, no sentido, estou falando no sentido de dereito comunitario europeo, é unha lingua minoritaria, é unha lingua que necesita a intervención das autoridades públicas, en concreto o noso país necesita da intervención positiva da Xunta de Galicia e dos concellos, das entidades locais e das persoas que lideran os movementos sociais, porque non hai un mercado libre das linguas. Eu non son experto en economía, nen en números, nen en contas, pero a idea de que existe un mercado libre que garante a felicidade, pois probablemente é nefasta, como nos acaban de mostrar nestes últimos anos en na actualidade a realidade económica e social do país, tanto do noso país como dos países do noso entorno. Non estou moi seguro que sea así, pero é probable que sea así. Pero, desde logo, o que sí é certo é que non é trasladable ao campo da cultura e non é trasladable especificamente ao campo da lingua a mentalidade superindividualista de que deixemos que cada un fale o que queira, que hai un mercado das linguas que pola súa propia bonomía e pola súa propia dinámica vai garantir que cada un fale o que queira e que iso pois vai a permitir que as culturas diferentes e que as diversas linguas pois vivan o que merezan. Non existe o mercado libre das linguas e o día propia Unión Europea. A Unión Europea ten unha política lingüística determinada, expresada en diversos documentos oficiais aprobados, entre outros, polo Parlamento Europeo, e a Unión Europea, a política comunitaria, renegan desa ideoloxía, renegan do individualismo fundamentalista que cree que non se debe intervir no campo da cultura e especificamente que non se debe intervir no campo das linguas. Ao revés, hai que intervir no campo das linguas, as autoridades públicas deben intervir no campo das linguas minoritarias, porque probablemente é a única maneira de garantir a pluralidade lingüística de Europa e a pluralidade lingüística dentro dos estados que conforman a Unión. Ben, isto conto porque a política lingüística precisamente é a manifestación concreta en que se debe manifestar a intervención das autoridades en esta materia. Por iso, creemos que é necesaria unha política positiva en defensa da promoción do galego, por iso chamamos a Xunta de Galicia, as autoridades locais ou líderes sociais dos movementos sociais que aquí están presentes a persistir na idea de que hai que seguir programando e planificando política lingüística. E a política lingüística consiste en unha cousa tan simple que é recuperar ou gañar espazos sociais para o uso da nosa lingua. Por razóns históricas que todos temos na cabeza, o galego arredouse ou perdeu espacios xurídicos, funcionariais, servizos públicos, medios de comunicación, cultura, foi perdendo espacios ao longo da historia. Pois o que se trata é de recuperalos ou de gañalos. Ese é o objetivo da política lingüística. E, se gañamos espacios para o uso do galego, creemos que é un elemento fundamental para que exista a liberdade lingüística. É dicir, o pensamento de que a liberdade lingüística é meramente individual e consiste en que cada individuo poda falar o que queira, é falsa. A lingua, o uso da lingua é un fenómeno social e a liberdade lingüística é unha liberdade social. Eu non falo solo, todos falamos solos, pero fundamentalmente falamos para alguén ou para un colectivo. Entón, neses espacios é onde temos que crear as condicións necesarias para que os galegos falantes podamos manifestarnos con normalidade. A lembranza de Prudencio Romo, integrante e director artístico dos Tamara, persoeiro a quen este ano se dedica a campaña presentada, correu a cargo de dous históricos integrantes daquela formación musical, Enrique Paisal e Tocho, que tiveron palabras emocionadas para o seu compañeiro Prudencio e descubriron as verdadeiras claves do éxito do grupo que apostou por textos galegos para o seu repertorio, facéndos chegar os primeiros postos das listas de éxito do Estado naqueles tempos. Prudencio era, como digo eu, e como dixo Yolanda, era un home que de verdad merece todo porque deixou un legado musical, porque el fixo zarzuela, fixo coral, fixo de todo, e foi o gran
o gran maestro da obra esta do Ostamara, porque el cantaba, tocaba baixo, tocaba un pouco o teclado, tocaba o violín, tocaba a guitarra, era un gran compositor, arreglaba moi ben, que todos os discos foron arreglados por el, o sea que non podo dicir outra cousa que o mereces todo, Pruden. Gracias. Enrique xa falou de Prudencio. Prudencio era un home personalmente un gran compañeiro. Como músico, eu creo que o máis completo que houve en Galicia. En compoñer, arranxar, era unha maravilla. E nos levámonos moi ben porque el facía as cousas e depois me dicía: Tocho, sácame isto en limpio. E eu iba, claro, e sacaba en limpio para poder tocar despois nós. Con relación ao galego, eu acordome unha anécdota cando nos gravamos a Santiago Boi, que Pucho estaba, por certo, estaba bastante afónico, casi tanto como a min hoxe. E a casa de disco non estaba de acordo en que graváramos en galego. Entón, bueno, pues vamos a gravarla en castellano, pero metemos esa cousiña aí, non? Vou subindo montañas, cruzando vales, sempre cantando, e iso foi o éxito de a Santiago Bou. E daquela deixáronos gravar en galego sempre. Porque, da onde íbamos, mira que en Andalucía, hasta os andaluces cantaban vou subindo montañas, os andaluces, Xa comentei antes, xa apuntou Enrique, Los Tamara cantaron no Olimpia de París. O único artista español que cantara antes no... Bueno, pois eu creo que a sala máis importante musicalmente falando do mundo, bueno, un templo. A única artista español, o único era muller, fora Lola Flores naquela época. Os seguintes eran galegos, Los Tamara, e cantaron en galego no Olimpia de París. Casi nada. O sea que aí estivo a nosa lingua. Sí, porque e recordar tamén... É un templo, eu das poucas fotos que teño en París un é diante do Olimpia, non? Porque dices, é fantástico, non? E comentaba xa Enrique tamén as dificultades que tamén escoitamos a Prudencio cando falaba, as dificultades que lle puxeron agora de traducir as cancións, os temas e tal, eran poemas de Curros, de Rosalía. Prudencio atreveuse a musicalos, eu creo que foi o primeiro músico que se atreveu a poñer música os poemas nosos, a gravalos e dalos a coñecer. A Real Academia Galega estivo representada polo académico Manuel González González. Na súa intervención expresou a necesidade de abrirlle a lingua galega outros espazos sociais e os acertos que a Asociación de Funcionarios ten acadado nestes intentos. Simplemente para, en nome da Real Academia Galega, sumarme, en primeiro lugar, ao acto de homenaxe a Prudencio Romo, o que significaron para os que estamos xa entrados en anos os Tamara, é evidente. Probablemente, ao mellor para as xeracións máis novas, necesitan algún tipo de explicación. Como non é o meu caso, eu simplemente quero dicirlles que foi do primeiro grupo do que me sentín orgulloso como galego. E creo que isto é importante. Ben, a Real Academia Galega súmase entusiasticamente a esta campaña de 1000 festas máis para a lingua galega. Unha vez máis, a Asociación de Funcionarios para a Normalización Lingüística atina, e atina tanto no fondo como na forma. Atina no fondo porque unha vez máis inicia unha campaña efectiva que vai lograr unha transformación social e unha maior implantación da lingua galega na sociedade, como atinou cando centrou os seus esforzos no mundo da administración, como atinou cando centrou os seus esforzos no mundo judicial, como atinou cando recentemente centrou os seus esforzos no mundo da sanidade, como atinou cando se dedicou a traballar no mundo empresarial, porque a Asociación de Funcionarios para a Normalización Lingüística non se regodea facendo terapia de grupo, senón que pon o dedo na chaga e actúa naqueles sectores que de verdade poden supoñer unha transformación social e un maior impulso efectivo da lingua galega.
tamén é o caso doxe. E fano, ademais, dunha forma que non resulta violenta. Fano dunha forma que non é agresiva. Son campañas que non van contra ninguén. Son campañas presentadas sempre positivamente. E dunha maneira natural, porque que hai máis natural que, como dixo Xaquín Monteagudo hai un momento, nun país que temos unha lingua propia que é o principal elemento vertebrador da nosa identidade, pedir que as nosas actuacións musicais, as nosas festas se celebren en galego, que as cerimonias religiosas que teñan lugar en galego, algo tan íntimo, tan persoal, que todo o proceso, digamos, de contratos, o proceso administrativo que hai alrededor destas festividades que se celebre en galego, que a propaganda sexa en galego. É algo que cae de seu, que non fai falta ningún razoamento profundo para chegar á conclusión de que unha lingua que leva máis de 1000 anos, como dixo tamén Xaquín Monteagudo, neste país, nunha lingua que desde que se produciu a romanización, o proceso de colonización deste territorio, é o desenvolvemento lingüístico, o medio de comunicación normal desta sociedade, sexa tamén a maneira de expresarse deste pobo tamén nas festividades. É que hai moitas veces que pensamos que aquí o galego é unha cousa pois de nacionalistas, unha cousa de grupos radicais. Non, señores, mire, no ano 1800, a comezos do século XIX, máis do 85% da poboación de Galicia era analfabeta en castelán. É dicir, non é que se expresase normalmente en galego, é que non sabía expresarse noutra lingua, non sabía dicir unha palabra en castelán. O que pasa é que moitas veces pensamos que a situación actual que é a situación tradicional histórica. A campaña das 1000 festas máis para a lingua galega lévase a cabo en colaboración coa Secretaría Xeral de Política Lingüística. O seu titular, Valentín García Gómez, expresou acaídamente a necesidade de que iniciativas como esta conten co apoio da sociedade para dese xeito abrirlle as portas de máis espazos de uso á lingua galega. Poucas cousas hai tan íntimas na vida dunha persoa como o noso idioma, como a nosa lingua. É unha das poucas facultades que utilizamos incluso cando dormimos, porque cando soñamos nun idioma, na nosa lingua, na lingua propia. Aínda que logo utilicemos moitas outras, non? Ou podamos ter competencia de lectoescritura ou de entendemento en moitas outras. Pero unha sempre é a primeira, unha sempre é a nosa. En Galicia non hai dúbida que é a lingua propia, non hai dúbida porque a lingua é unha das principais características que marca a nosa diferenciación como pobo e a nosa propia cultura. Tampouco hai tantas cousas dentro da nosa cultura que nos marque tanto como as festas populares. Creo que se todos temos unha concepción moi clara de cal é a nosa primeira lingua, tamén unha dos primeiros recordos que temos moitas veces na nosa vida é unha festividade, ben sexa familiar, ben sexa na nosa parroquia, no noso barrio, e aquí temos detectado que en Galicia celebranse o ano nada máis e nada menos que máis de 7000 festas, que é unha cantidade inxente de celebracións. Destas máis de 7000 celebracións, estou dicindo festas completas, con verbena, con banda de música, con misa, con procesión, como é a festa galega. A estas máis de 7000 festas acuden máis do 80% da nosa poboación actual. E a iso habría que engadille aínda a todos os visitantes que veñen de fora, que acuden a elas, a todos os turistas. Entón estamos falando de eventos que non debemos menosprezar, nin debemos baixar a súa importancia polo feito de ser populares, porque teñen unha consideración social e afectiva moi grande. Todo o mundo se identifica cunha festa. Todo o mundo temos a festa da nosa parroquia, do noso barrio, da nosa cidade, da nosa vila. E iso é importantísimo, sobre todo cando queremos deseñar políticas lingüísticas de proximidade. Dixen ao principio que a lingua era unha das cousas máis íntimas que temos. Entón, para traballar sobre ela, para inducir un cambio sobre elas, temos que facer unha política de proximidade, de intimidade para chegar a ela. Isto non se consigue, a maior parte das veces, aínda que é importante telos, con marcos normativos, con grandes leis, nin con moitos regulamentos, porque a lingua escollémola nós, escolle a cada quen. E a lingua que temos na festa é unha parte importante da nosa lingua, porque se a festa é nosa, tamén a lingua é nosa.
Con isto, quero dicir que para a política lingüística que queremos desenvolver, para esa política de proximidade, de estar no medio da xente, de estar no medio de todos, necesitamos de todos cantos están hoxe aquí. Dos axentes artísticos, dos representantes dos concellos, das asociacións de festas, das bandas de música, dos cregos para que utilicen o galego na liturxia, dos animadores socioculturais para que fagan as actividades para nenos en galego, e, como non, das orquestras, das bandas de música, como diga, dos grupos de danzas e de baile galego. Necesitamos absolutamente de todos. Sabemos que o camiño non é fácil, sabemos que non é un camiño de rosas, que imos atopar problemas en canto intentemos aplicar unha nova forma de facer as festas. Pero nese camiño non estamos sós, contamos coa colaboración de todos e contamos coas referencias inescusables de xente como Prudencio Romo e como Ostamara. Dicío antes aquí moi claro os seus representantes, non? Naqueles anos 50, 60, eles tiveron un disco parado, ano e medio, por ter unha canción en galego. Hoxe vamos a repartir este audiovisual a todos os axentes artísticos e ás orquestras de Galicia para que o proxenten en todas as verbenas. Ese reparto será inmediato, estará colgado na rede e poderá chegar a todas estas 7.000 eventos que se celebran ou se van a celebrar en Galicia a partir da primavera e ata o outono. A campaña das 1000 festas máis aboga pola participación nas festas populares dos magníficos coros e orfeóns que hai en Galicia e que tanto fixeron pola dignificación do noso patrimonio musical. Cantigas e Agarimos, unha centenaria agrupación que preside o profesor Antón Fernández, púxolle o colofón musical a esta campaña anual de normalización lingüística.